máis doado do que parece. E que nos queda pouco tempo e hai dúbidas aos telespectadores, así que lles damos paso xa a continuación. A ver, imos ca primeira. Unha mensaxe. Como podo garantir que teño todos os códex que preciso? Hai algún paquete que recomendes? O tema dos códex. Complicado, Códex, bueno, hai que explicar o que é un códex, porque haberá xente que estea escoitando que diga isto que é un Sí, códex. o sea, nun principio, cando un ve unha película no ordenador, pois teñen un nome de ficheiro que é o nome da película, sole rematar en .avi, .mov, .mkv. Esos son simplemente o contedor da película, pero dentro da película hai formatos de compresión pois para que ocupen pouco e vayan cunha boa calidade. Neses o máis popular é o DivX, que é o que soportan pois, casi todos os reproductores de DVD que hai agora no mercado, pero hai moitos máis. E cando un baixa algo da internet, pois nunca saben como vai estar comprimido e quere saber como facer para poder velo. A min desde hai algo que chaman codepacks, que son paquetes, uns programiñas, que veñen máis ou menos os sistemas de codificación máis habituais para que un poida instalalo e que se despreocupe e que así baixe o que baixe da internet que poida velo. Un dos que máis me gusta é un que lle chaman K-Lite, K-Lite, que é bastante completo, ten varias versións, é gratuito, uno pode descargar e non ten problemas, e non ten tampouco a preocupación de que lle metan dentro programas con publicidade, así que hai algún que, a verdade, que fan trampa e non compensa. Así que para a nosa amiga Ana, o K-Lite, que ademais, todo detalle de expresión internet. Agora o Windows 7, que vai sair ás tendas, xa ven co DivX e outras cousas máis de serie, polo que a xente se vai ter que preocupar menos de ter que andar instalando estas cousas. Veña, outra pregunta, que nos queda un minutiño, veña, imos vela. A través do correo electrónico. Que resposta lle das a eterna dúbida? Mac ou PC? Pronúnciate. A ver, cale. Isto é moi complicado, a verdade, porque eu viño ao móvil depende moito dos gustos de cada un. Dos gustos e tamén das utilidades, das utilidades, non? sí. No principio hai que recoñecer que o Mac é un PC. O sea, eso hai que decirlo así. No Mac podes ter o sistema operativo de Mac e podes ter tamén o Windows. Polo que, habendo cartos, mercar un Mac é apostar por todo. O que pasa é que son bastante caros, se non temos un orzamento elevado, temos que tender ao PC, porque a verdade é que o Mac custa case o dobre, polo que si é un bo equipo. E que vantaxes ofrece ofrece o Mac? A principal vantaxe que ten o Mac é que o hardware, o sea, o ordenador, e o software, o sistema operativo que leva, están feitos polo mesmo fabricante, entón está todo moi ben adaptado. Sabemos que non imos ter problema cos programas porque están feitos todos polo mesmo equipo. Iso é o que dá unha certa garantía. E logo tamén teñen un bo servizo técnico, unha boa atención ao cliente. Moitos profesionais, ou ben de son, ou de imaxe, optan por os Mac. Supoño que por este motivo, non? Sí, por estar tranquilos. A verdade é que é un ordenador que a longo prazo non dá problemas e habitualmente o Mac ten unha vida bastante longa. Hai moita xente que leva co mesmo ordenador 5 anos, algo que nun PC non é moi habitual, por desgracia. Bueno, Marcos, graciñas por estar connosco esta mañá. Cantas dúbidas resolvemos en tan pouco tempo, Eu que teño comprado o ordenador xa teño as cousas moitísimo máis claras. Eu que ten Marcos, que sempre lo pon sinxelo e fácil. Moitas grazas. Graciñas, Marcos.